mundo era un lugar sereno e con significado. Os peixes determinaban un modo distinto de entender a dimensión dos días, pero tamén a apariencia dos lugares. Dous peixes laranxas abren a lectura da Ferida imaxinaria de Berta Dávila, unha obra que conta a historia de dúas parellas de irmás distanciadas e que flúe a través do simbólico, o xogo de espellos e un fío con puntos de conexión e desconexión entre persoas, lugares, o tempo. Eu creo que esta é unha novela de parellas e de dualidades, non? Empeza así, dende a primeira liña, cando aparecen Cleo e Rob, que son dous peixes laranxas, e tamén de dualidades na elección do punto de vista narrativo, non? E na elección de combinar dous narradores diferentes e dous tempos diferentes, non? E creo que sí que hai un pulso que ten que ver con contar de alguna maneira como se ven a si mesmos os personaxes e logo como os ven os demais. Entón, creo que a novela si toma un pouco ese xogo de espellos, non? Ese xogo que fala de como, ás veces, a maneira que temos de ver os demais di moito de nós e a maneira que os demais teñen de vernos a nós tamén fala un pouco de quen somos e do que proxectamos. Nesta novela sí que había unha intención, de alguna maneira, non? De reflexionar acerca do concepto de memoria e do concepto de imaginación, non? E en que medida unha pode devorar a outra, non? Parécenme que era interesante tamén porque eu viña de facer unha serie de novelas anteriores, 3 novelas breves anteriores que tiñan moito que ver con isto da memoria, co relato biográfico, etc. Non? E quería deixar no libro, aínda que non ten por que percibirse dunha maneira rotunda, a idea de que non renego deses libros, non? A idea de que a memoria e a imaginación son peixes igual, e que están atravesados por ese misterio da linguaxe, non? Que é o que nos permite construir literatura. Eu cando escribía esta novela tiña un pouco, non a preocupación, pero si a sensación de que era un libro que non sabía como se recibiría, non? E non o sei aínda agora, pero si tamén de que era un libro que necesitaba moito da complicidade das lectoras, non? E mesmo da complicidade de lectoras de novelas miñas de outro tipo. Creo que a relación entre as escritoras e as lectoras é un vínculo moi especial, para min moi importante, que ás veces pode ter algo deses vínculos que temos cos que máis nos queren, non? A idea de que, o desexo de que as miñas lectoras me deixasen medrar. E creo que hai moitas delas que están entendendo este libro dunha maneira moi xenerosa, facendo ese traballo que propón a novela de unir as partes do puzzle, non? Unir as partes do puzzle ou as partes da casa que aparece quebrada na portada, non? Realmente me fai sentir moi afortunada tamén, digamos que saber que hai xente que está disposta a facer ese camiño conmigo e a acompañarme na mesma medida en que a mí me gustaría acompañar a quen me lé. Importante, non? E é para min algo que lle dou moito valor, non? Porque creo que desde o galego e desde nós podemos facer ese camiño, non? De chegar a outras linguas ou a outras lectoras, e a constatación de que moi pouco a pouco, con esforzo e traballo e demais, e coa complicidade de moita xente, non? Que é algo que teñen os procesos de edición que contrasta un pouco con esa idea do escritor solitario, non? Pois que se pode realmente poder chegar a lectores que non son, que falan outras linguas, non? É emocionante e é valioso, creo.